Boa tarde. Na sección de Cultura deste noso Ateneo pensamos que unha escola tan relevante como a Bauhaus non debería de deixarse de conmemorar. E cando decidimos eso, pensamos inmediatamente en Carlos Almuiña. Para nós era o idóneo para darnos unha pequena disertación, porque unha hora non dá para moito máis, pero eu sei que el podería estar horas e horas falando da Bauhaus e de todo o que ten que ver con ela, pero unha horiña penso que é o máximo que lle podemos conceder para logo ter un pequeno coloquio. Para mí é un inmenso prazer presentar a Carlos Almuiña, o meu amigo de vello Carlos Almuiña e o meu compañeiro de bacharelato Carlos Almuiña. Pero non só foi e sigue sendo amigo, si non foi só compañeiro e amigo, senón tamén profesor. Carlos Almuiña foi o meu e de outros moitos compañeiros o meu profesor. E digo así, quero honralo desta forma chamándolle profesor, porque foi o meu profesor. De que maneira? Pois moi sinxelo. Naqueles escuros tempos, cando tiñamos 10, 12 anos ou así, os profesores que había non eran, na súa maioría, moi bons que digamos. E entón, naquel colexio onde asistíamos, os señores do Babeiro, que eran os que nos daban clase, case sempre botaban man de Almuiña, case sempre había algún problema, chamaban a Almuiña de alguna maneira, preguntaban a lección ou así, e o que daba unha lección magistral era Carlos Almuiña e non o profesor. Que había algunha dúbida, era Carlos Almuiña que nos resolvía. Algún outro tamén, non foi só ele, pero realmente foi profesor durante todo o bacharelato. Se había algún problema e que non se resolvía, chegaba Carlos Almuiña e dicía: non, é que este está mal enunciado. El resolvía exactamente todo. E daquela, ademais, a parte de amigo, compañeiro e profesor, pois tamén era un alumno, un compañeiro moi querido e admirado por todos. Tal vez o único da clase que era unanimemente apreciado e querido por todos e admirado. Esta admiración realmente débese a que Carlos Almuiña, pois nos daquela xa obviamos claramente de que era un sabio. Ben se lle nota agora tamén que era un sabio. Era un sabio porque todo sabía e todo resolvía, e además andaba por ali despistado, así como quen non quera cousa e tal, pero realmente tiña uns coñecementos e xa un pensamento que estaba moi por diante de nós. Por todo eso, e ademais porque Carlos Almuiña despois estudou arquitectura e dedicouse moitos anos á súa profesión, na que estudiou en Barcelona, é importante dicirlo, porque daquela
había moita diferencia nos anos 60 en que estudiou, había moita diferencia en estudiar en Barcelona e estudiar noutros sitios. El estudou en Barcelona e, bueno, como me ten comentado algunha vez, ali, pois, realmente había un ambiente que favorecía tanto dentro culturalmente como en todos os aspectos. E eso favorece que, bueno, el aumente o seu bagaxe artístico e cultural e que hoxe en día, pois, siga aínda, según teño entendido, sigue sendo profesor. Non, xa non. Xa non? Xa o deixei. Xa o deixaches? Bueno, pero acabas de deixalo. Foches profesor, o sea, a vocación túa, dende logo, dende sempre, era fonda, unha vocación fonda de profesor. Bueno, sin embargo, el non vai facer aquí unha, ainda que é moi bo pedagogo, non vai facer unha lección magistral, senón, bueno, el vai unha disertación breve na que tamén os seus coñecementos para este tema pois influíron o exercicio da súa carreira que fixo durante moitos anos no estudio compartido con Rafael Baltar e Bartolomé. Antonio Bartolomé. Antonio Bartolomé. Sí, era ese estudio que recordo aí no Toural. O equipo, formado polos tres arquitectos, pois fixo restauracións de teatros como principal, o Salón, o Jofer de Ferrol, construiu o edificio dos xulgados, fixo actuacións na catedral, bueno, etcétera, etcétera. Serían moitas cousas que eu penso que xa me alonguei demasiado, porque realmente quen debe de falar el. Por lo tanto, amigo Carlos Almuiña, benvido ao Ateneo, tú vai a palabra e gracias a todos pola súa asistencia. Bueno, non sei se dicir boas tardes ou boas noites, porque eso aquí non o temos aínda ben resolto. Bueno, si temos resolto porque usamos. Os alemáns eso teñen moito máis... Pegado o micrófono. Sí. Os alemáns eso teñen moito máis organizado, porque unha cousa é a tarde, outra cousa é dicir boas noites e xa me vou para a cama. E se agora digo boas noites, pois teria que levantarme e marchar para a cama. Moitas gracias, Euloxo, pola túa presentación. Creo que te excediches, porque, desde logo, bueno, eso xa discutiremos algún día. Moitas gracias ao Ateneo de Santiago por invitarme a repasar, vamos a decir así, unha lección que me deron, pois, que era 50, non sei cantos anos, na Escola de Barcelona, sobre precisamente este tema. Quero citar a quen me deu esta lección, que foi o catedrático Josep María Sostres e Maluquer, que era un señor que pasaba medio desapercibido por ali pola escola, pero era un gran mestre. As cousas que traio aquí están sacadas en gran parte dun libro que se chama Walter Gropius e el Bauhaus, editado en Buenos Aires, publicado no 51, e escrito por Julio Carlo Argan, que foi crítico de arte, e que xa digo, no 51, cando o Bauhaus no 33 foi clausurado, pois xa aí detecta onde están as cualidades disto que conocemos co nome do Bauhaus. E logo, tamén moita parte deste material está sacado dese libro da Wikipedia, que hoxe en día é a Enciclopedia Universal, e do Bauhaus Archive,
que é o archivo da Bauhaus, a página web é moi completa, ten toda a historia da Bauhaus. Bueno, imos algo. Aquí tedes un par de sillós. Un de estilo Luís XV, Luís XVI, e outro que é un sillón icónico do que foi a escola Bauhaus. Chámase sillón Vasily, en honor de Vasily Kandinsky, e foi diseñado por Marcel Breuer, un dos alumnos da Bauhaus. Isto é para dar unha idea da diferencia que hai entre unha maneira antigua de facer as cousas e o que pretendía ser a maneira nova de facelas. Nos finais do XIX e principios do XX hai unha efervescencia por toda Europa, desde logo desde por exemplo, Madame Recamier de David a Picasso, en este retrato de Dora, pois aí pódese ver a distancia que hai nun concepto, porque os dous son retratos de señoras, pero hai unha diferencia no que é unha maneira de facer e o que é a outra maneira de facer. Toda esta efervescencia que en outros campos, por exemplo, pois pódense ver desde a Revolución Francesa, a propia Revolución Rusa, a Revolución Industrial, desaparición de imperios, cambios de fronteiras, desaparición e aparición de outros. Hai algo que nos ven aquí incidir directamente dentro deste barón, que é a Revolución Industrial. A Revolución Industrial, que é simultánea, pois implica un cambio no modo de produción e nas condicións obxectivas, o que por forza implica cambio nas relacións de clase. Isto quero que quede sentado o cambio nas relacións de clase, porque esta vai ser unha das patas fundamentais da Bauhaus. Bueno, non me vou estender sobre o que todo este cambio de mentalidade, de pensamento destes anos supuxo en aparición de estilos neoplasticismo, neobarroco, neorrococó ou xa pois correntes artísticas en todas as non sei, na música, na arquitectura. Pensemos, por exemplo, na ensalada de ismos que formaban a serie de pintores que pululaban polo barrio parisino de Montmartre. Bueno, todos os que teorizaban ou escribían ou falaban desto do presente, do futuro artístico, pois decían que o recurso aos valores plásticos da idade antigua pois que estaban esgotados e superados, e que os intentos de recuperalos a través da súa reproducción mimética, refirme, por exemplo, a facer eu poñería un exemplo que é toda a serie de construcións norteamericanas como pode ser, non sei, o Capitolio ou incluso o propio monumento a Lincoln, o monumento a Jefferson en Washington, utilizan os mesmos recursos estilísticos que se estaban utilizando na antigüedade grega clásica, refirme aos estilos dórico, jónico, corintio, etc. Todo isto, os teóricos daquele momento din, eso está obsoleto, eso hai que cambiarlo. E entonces, de resultas desto, pois,
empezan a aparecer cousas. Por exemplo, aquí tedes unha silla que está diseñada e fabricada por un carpinteiro alemán que se chamaba Michael Tonet, que se achega un pouco ao que vai ser despois o espírito Bauhaus. Unha idea, 6 pezas, 2 torcas e 10 parafusos. E isto é unha silla, a silla 14 de Tonet, que se reproduciu industrialmente, que se pode encontrar nos cafés de Viena, por exemplo, ou no Belvedere da propia Viena. Este Tonet o que fixo foi traballar en 1819, fundou a súa carpintería, e en 1841 patentou un novo sistema de curvado e tratado da madeira que lle permitía non traballar con pezas macizas, sino traballar con pezas lineales. Con eso construía as súas sillas. Teño que dicir que as fábricas de Tonet, que ao final acabou tendo varias, ele e os seus fillos, colaboraron coa Bauhaus, construindo, ou sea, elaborando nas súas carpinterías, digamos, modelos que estaban diseñados por... Bueno, non só fabricaban, tamén o vendían. Outra cousa que... Bueno, este é un detalle que despois de 2 guerras siguen hoxe en activo, e cun catálogo que inclúe as pezas de sempre, como esta silla, e tamén os millores diseños do Bauhaus. Máis cousas destes tempos, por exemplo, Ruskin, John Ruskin, un teórico, filósofo e activista político inglés, ou o arquitecto William Morris, tamén inglés, que dan lugar a unha especie de organización que se chamou Arts and Crafts. O que pasa é que estes dous teóricos rexeitaban a produción industrial e decían que había que volver aos modelos artesanais da Idade Media. De feito, a propia casa de Morris pois está feita toda, digamos, a mao, sin botar mao dos recursos que a industria xa proporcionaba daquelas. Macintosh, Charles Rennie Macintosh, para non confundir, un escocés. El, a súa muller Margaret MacDonald, a súa cuñada Frances, traballaron na escola de Glasgow. De feito, son conocidos como a escola de Glasgow. A escola de Glasgow é este edificio que está na segunda diapositiva. A primeira son unhas sillas diseñadas por Macintosh, e esta flor pois é unha mostra do estilo da escola de Glasgow. Traio aquí a Macintosh como, digamos, o que a min máis me enche da toda a serie de movimentos que hoxe poñemos baixo o título de modernismos, tanto catalán como o Jugendstil alemán ou l'Art Nouveau francés. É dicir que non me vou estender máis niso. Mutesius. Hermann Mutesius era un arquitecto alemán que traballaba para industrias. De feito, este é un edificio industrial diseñado por ele. O que me importa de Mutesius non é tanto este edificio como ser o fundador do que se chamou a Deutscher Verbund, é dicir, algo así como a
a Unión Alemana de Talleres ou de Fábricas, que foi, e aínda hoxe é, porque aínda existe, unha asociación mixta de arquitectos, artistas e industriais. Foi fundada en 1907 en Múnich por Bucarman Mutesius. Esta é unha organización importante na historia da arquitectura moderna, do diseño moderno, e é un precursor directo do Bauhaus. Cito agora dos papeles do Deutsche Verbund. O DBB traballa en prol dun deseño de calidade do ambiente humano, é discursivo, interdisciplinar e non lucrativo. Como organización, está apoiado por diseñadores, persoas social e culturalmente comprometidas, autónomos e empresas. Desta asociación formou parte, por exemplo, Peter Behrens, que arquitecto co que traballou Walter Gropius, de novo, Olbrich, que era un arquitecto austríaco, Tesenhoff, un arquitecto alemán, Henri van de Velde, que era holandés, e o propio Walter Gropius. Outros movimentos que se poderían citar tamén, serían, por exemplo, o holandés de Stihl. Supoño que son moi conocidos porque foron incluso divulgados os dibuxos ou diseños de Piet Mondrian, que era aquel arquitecto que pintaba cadros de colores separados por liñas verticales e horizontales, nunca inclinadas. Ás veces, sí, o que facía era poñer o cadro colgado pola diagonal, o sea, por unha esquina, pero as rectas que dibuxa e que compartimentan o seu cadro son vertical e horizontal. Ben, paso o que sería xa meterme co que foi o Bauhaus. Julio Carlo Argan, sostén que, cito, a Escola de Arquitectura e de Artes Aplicadas, subrayo, Escola de Arquitectura e de Artes Aplicadas que Gropius creou é a conclusión dos esforzos encamiñados dende a mitade do 800 a restablecer o contacto entre o mundo da arte e o da produción. Iba tamén encaminhados, estes esforzos encaminhados a constituir unha clase de artífices ideadores de formas, a fundar o traballo artístico sobre o principio de cooperación. Este é Julio Carlo Argan, ou era, que, digamos, é, para min, pois, non só con respecto ao Bauhaus, senón tamén con respecto á historia da arte en xeral. Ten unha magnífica historia da arte italiana que para mí representa todo o que se pode decir sobre a historia da arte casi europea. Este a portada, digamos, e este o manifesto fundacional escrito por Walter Gropius en 1919. Éxito deste manifesto: arquitectos, escultores, pintores, debemos regresar ao traballo manual. Establezamos, polo tanto, unha nova cofradía de artesáns, libres desa arrogancia que divide as clases sociais e que busca erguer unha barreira infranqueable entre os artesáns e os artistas. Queremos pensar, crear xuntos o novo edificio do futuro. A portada esta é unha xilografía de Lionel Feininger, que foi un dos profesores da Bauhaus.
representa máis ou menos unha catedral como símbolo da época na que se construíron as catedrais, na que todos traballaban formando un conxunto na execución da obra. Entonces, o Bauhaus buscou reunir as artes naquel momento separadas nas academias para chegar á arte e á arquitectura contemporáneas. A vanguarda artística reunida no Bauhaus, porque veremos que realmente o cadro de profesores desta escola estivo constituído por moi relevantes artistas e non só artistas, senón tamén mestres artesáns. A vanguarda artística reunida no Bauhaus pretendeu transformar a sociedade configurando un tipo humano moderno e o seu ambiente. Debíase concebir e crear o edificio do futuro e o futuro en sí, nunha comunidade de traballo interdisciplinaria. O reto era levar ao futuro estas grandes ideas, pero nun verdadeiro curso de formación. Gústame insistir nesta característica de escola que tuvo Bauhaus, porque máis alá do que hoxe podemos ver nestas, que sei eu, na exposición que hai en Berlín sobre o tema, que leva varios meses xa, ou nas publicacións en periódicos e revistas, o tema non é eses cacharros que se produciron no Bauhaus. O tema é outra cosa, é que estamos diante dunha escola na que se trata de formar xente que pense dunha maneira coherente e en disciplinas moi variadas. O Bauhaus, como foi concebido, existiu durante 14 anos, do 19 ao 33. Aínda así, convertiuse na máis importante escola de diseño, de arquitectura e de arte do século XX. Estivo implantada en 3 lugares, en 3 cidades. Weimar, que é a cidade, cando se fala da República de Weimar, é a cidade onde se redactou a Constitución da República Alemana de entreguerras. Dessau, que está en Sajonia, un pouco máis ao norte, e Berlín. Estes cambios foron obrigados unha e outra vez por motivos políticos. Desenvolveuse baixo 3 directores: Walter Gropius, Hannes Meyer e Ludwig Mies van der Rohe. A pretensión era pensar o diseño desde cero e non aceptar certas tradicións. Estes principios abriron camiños para unha saída artística á idade moderna e deixou que os efectos do experimento Bauhaus chegasen ao noso tempo. A historia desta escola e o seu programa non foron cousa fácil e doada. Os cambios no liderado, nos directores, os cambios nos profesores, as liortas que sempre aparecen nos grupos, sobre todo cando están formados por personalidades fortes e significadas no seu campo. A parte, influencias artísticas e influencias políticas pois provocaron un cambio constante na escola. Unha das cualidades decisivas do Bauhaus foi
aproveitar estes desvíos ou intentos infructuosos como fonte de experiencia da que derivar as correccións dos cursos. Aínda que reivindicación e realidade non sempre coincidiron no Bauhaus, os efectos dela ou da escola chegan hasta nosos días. E xa digo, máis que solucións concretas dos diseños individuais, non sei, unha cafeteira, un xogo de té ou unha lámpara, un ventilador que ainda se sigue fabricando e vendendo. A actitude exemplar e o desexo de pensar as cousas dende cero siguen sendo fascinantes. Así o Bauhaus convertiuse no modelo dos esforzos de reforma do seu tempo e sigue a recibir hoxe un apoio generalizado. Dixo Mies, nunha ocasión Mies van der Rohe, tal resposta non se pode conseguir coa organización nin coa propaganda. Só unha idea ten o poder de se estender ata o futuro. O programa no Bauhaus foi en gran parte formado, ou, digamos, redactado polos seus tres directores. En 1919, Walter Gropius relacionou a abolición da separación entre arte libre e arte aplicada cun programa de educación humana. Artistas e artesáns traballaban xuntos na docencia e na produción. En 1923, o propio Gropius introduciu outro lema: arte e tecnoloxía, unha nova unidade. Debían usarse máis intensamente as posibilidades da produción industrial para conseguir un diseño funcional e estéticamente agradable. Os talleres do Bauhaus, porque era unha escola teórica e práctica tamén con talleres, elaboraron modelos dirixidos á produción masiva por exemplo, tanto de mobles como de elementos como unha lámpara ou esculturas. E xa digo, desde a lámpara hasta o edificio residencial. A partir de 1928 toma o relevo na dirección Hannes Meyer. Hannes Meyer, tamén arquitecto, pero de ideas moito máis á esquerda que o propio Gropius, pois mudou o lema, non? A demanda en lugar das necesidades de luxo. O sea, poñer o interés do ensino en atender as necesidades demandadas non polas clases altas, senón por todo o mundo. A satisfacción das necesidades básicas da xente tiña para Meyer unha prioridade clara sobre as consideracións artísticas. Por iso, os estudiantes politizábanse cada vez máis baixo a súa dirección, porque era o empuxón que lles daba el. Meyer foi destituído pola cidade de Dessau. Bueno, isto terei que tamén nalgún momento decilo como funciona o sistema educativo alemán nestas, porque aquí falo, por exemplo, falase da cidade de Dessau como que destituiu, é o que fixo, cortoulle os presupostos e exixiu que fora destituído coa acusación de orientación comunista.
O seu sucesor, que foi Mies van der Rohe, puxo desde 1930 o énfasis no lado estético da arquitectura. Ademais, é que a partir de 1927 cando se empeza a ensinar arquitectura no Bauhaus. Hasta ese momento era únicamente diseño, artesanía, bueno, xa veremos máis adiante. Como era o... A ver si... Este é o edificio que ocupaba o Bauhaus en Weimar. É un edificio, o autor foi Henri van de Velde, arquitecto holandés, que visitaba con frecuencia o Bauhaus. O sea, non só, claro, evidentemente foi construído para aquelas antiguas escolas de artes e oficios que había en Weimar, e que chamaron a Gropius para... Este, por exemplo, é o taller de carpintería. Pode... Bueno, non sei. Nilo? Evidentemente, esa luz, ese taller está nas plantas altas, non? E esta é unha mostra, por exemplo, do que se facía no Bauhaus. Unha das cousas era, pois, composición tipográfica, ou carteles e demais. E esta, pois, é o cartel dunha exposición Ausstellung, que é exposición celebrada en Weimar no 1923. Porque cada ano facíase unha exposición dos traballos dos alumnos. Este xa é o edificio de Dessau. Este bueno, un dos edificios de Dessau. Foi inaugurado a finales do 25 e Walter Gropius escribiu isto de teatro, conferencias, poesía, música, festas de disfraces, construindo un alegre ceremonial nestas reunións, vida e comedor compartidos, recreo e deporte, para o cal o edificio Bauhaus en Dessau ofrecía múltiples posibilidades. Insisto, estamos vendo edificios escolares. Este é o estado actual, porque foi na época entre o 33 e supoño que o 45 foi ocupado polo Partido Nacional Socialista e convertido nunha escola, ou vamos, para as xuventudes hitlerianas. E aquí temos unha vista aérea do conxunto dos edificios. O edificio que está... Este de máis a esquerda é o edificio residencia de alumnos. Aquel daría o edificio de talleres e por aquí están as aulas neste outro edificio. Este edificio e aquel están unidos no nivel da planta alta, que hai un pasillo que vai dun a outro no que están ou no que estaban os despachos de dirección. Aquí temos a planta baixa, ten dúas entradas porque hai entradas dous edificios, e nesta parte de arriba é a parte baixa do edificio de dormitorios e talleres particulares de alumnos. Non sei se interesa detallar algo, por exemplo, este 11 é o taller de carpintería, salas de máquinas. Isto de aquí é unha zona importante, porque era a zona, digamos, esta de 14, 15, 16, era a zona de máis intercambio entre os alumnos. Non solamente das aulas, senón, pois, vamos a ver, auditorio, a escena, que era o teatro, e o comedor.
Logo, para atrás está a cociña. Neste outro edificio é o edificio de aulas. Esta é a planta alta. Entonces aquí vemos como ali están os talleres e dormitorios de alumnos. Eran ao mesmo tempo, eran habitacións de traballo, cuarto de traballo. Estas son dirección, secretaría e demais, aquí máis aulas, e aquí esta que é 11, 12, 13. El curso fundamental de textil, que era outra das grandes partes do ensino que se daba no Bauhaus. As habitacións dos alumnos chamades atelier, o sea que eran tanto para dormir como para traballar nos traballos individuales de cada un. E estas son 4 vistas dos edificios. Non sei se están moi ben reproducidas porque están sacadas de copias dun libro, non? Non era só o edificio ou os edificios de ensino, tamén había vivendas para profesores. Nesta vista vemos o esquema do que eran vivendas, dúas vivendas para 2 profesores que estaban unidas nun par. Están aí na outra diapositiva. E esta era a vivenda do director, que tiña máis. Se ve que ainda había clases, non? Non, estas son as de profesores. A vivenda do director é esta, que era máis grande e tiña máis... Bueno, como detalle, o Bauhaus e os seus sitios en Weimar e en Dessau é un conxunto de edificacións declarado Patrimonio da Humanidade pola UNESCO no ano 1996. E este é o último edificio de Bauhaus, que fora unha fábrica de teléfonos en Berlín, e que, cando se trasladaron a Berlín, foi acomodado ou preparado para iso. Son os 3 directores. O primeiro, Gropius, do 19 ao 28, Meia, do 28 ao 30, e Van der Rohe, do 30 ao 33. Agora, a ver se nos podemos centrar no que se facía ali. Vamos a ver. O concepto do plan de estudios, por así decirlo, tiña un curso preliminar, un Vorlehre, un curso preliminar, no que o que se facía era poñer, agora, como lle dirían, poñer a cero a mente dos alumnos. O sea, esquécete de todo o que sabes, imos empezar desde cero, resetear, chamanlle agora. Entonces, que se facía? Pois experimentar co color, coa forma, co material. Este señor, Johannes Itten, era un pintor suizo. Ten pinta rara, pero é que el era bastante raro. Tiña unhas ideas de filosofía máis deísta. Por exemplo, afeitábase a cabeza para que se mostrara ben a perfección da esfericidade, e vestía túnica longa. Pero pintaba cousas como esta de aquí, que se chama horizontal e vertical. A actuación deste profesor, ou os influxos deste profesor, condicionou, como ademais era o primeiro curso, dun semestre nada máis, pero, por dicir así, condicionaba a preparación dos alumnos e a maneira de pensar deles. Cando se marchou Itten,
entrou este outro profesor que se chamaba Albers. Nos tamén no curso preliminar, e esta é unha composición de cadros, cada un destes cadrados pois é un cadro, pintados por Albers. E aí vémolo pois nunha clase, escribindo nunha pizarra. Moholy Nagy, un húngaro, a ver, Itten era suizo, e Albers creo que tamén. Moholy Nagy é un húngaro, fotógrafo e pintor, que tamén se incorporou á escola da Bauhaus. Paul Klee, suizo, austríaco, tamén. O sea, estes foron profesores que foron pasando polos diversos talleres, polas diversas aulas teóricas, e que, digamos que nestes 14 anos, como exemplo traio estes, pero hai moitos máis, non? Porque Kandinsky, este señor que ten así esta cara tan divertida, co seu cadro, vamos, con un dos seus cadros, tamén foi un dos profesores, e aquí temos o plan de estudios de 1919. O Bauhaus aspira a formar artistas creadores, 3 pilares: formación artesanal, formación gráfico-pictórica e formación científica. Había o curso preliminar de 6 meses, que era este de poñelos a cero, no que se insistía no ensino formal e xeométrico elemental e nos materiais, nos talleres, o que se facía un estudio sobre os materiais, sobre as características físicas, digamos, organolépticas e demais de aspecto dos materiais. Logo viñan 3 cursos regulares de 3 anos. Os profesores artistas encargábanse, quero dicir, estes que eran pintores e demais, do ensino formal, teoría do color, da composición, do espacio, da organización do espacio, e os profesores artesáns do ensino técnico basado en talleres. Había 7 talleres, materiais e utensilios. Había pedra, madeira, metal, barro, vidro, colores e tecidos. Isto era o primeiro programa da Bauhaus. Pasábase un examen e dabanlles aos alumnos un diploma de artesán. Logo había un curso de perfeccionamento de un ano, que era traballo práctico nos talleres da escola e realización dun proxecto arquitectónico. Isto xa na última fase, cando se implantou tamén o estudio de arquitectura. E un salía dali pois cun diploma de, bueno, había que pasar examen, non era que cho deran gratis, de mestre de arte, Kunstmeister. E esta é unha foto feita no ano 26 do profesorado no teito dos edificios da Bauhaus. Fixadevos en que hai unha sola muller, que era a que levaba o taller de tecidos. O que está no centro é Walter Gropius, o que está ao seu lado Marcel Breuer, Kandinsky, en fin, andan por aí casi todos, porque algúns xa non estaban dos que viamos antes. E isto é o ambiente das clases. Aquí vemos unha clase do profesor Albers no ano 0 ese. Como vedes, está comentando e examinando diante dos alumnos, por certo, aquí hai máis mulleres, que están feitos, pois, non sei, con papel ou cartón ou algo así. E é digamos, unha clase teórica e taller ao mesmo tempo. E nesta outra foto temos o profesor Kandinsky, que está aí no medio de gafas, que estaría dando clases sobre color, pintura e demais. Das actividades dos alumnos, por exemplo, Oskar Schlemmer tiña ao seu cargo o taller de teatro,
Estas son representacións feitas polos alumnos, que formaban parte tamén, como decía Gropius naquela cita que puxen antes, formaba parte tamén da formación. E este é o ambiente dos alumnos movéndose pola escola. Aquí, por exemplo, están sentados no edificio no que estaba o comedor, a mensa. Esta outra, aí vemos unha alumna e outros que están máis abaixo, está nun dos balcóns do edificio de atelier e dormitorios. Esta é, pois, a tralla, non? Cando incluso montaron unha orquesta de jazz, unha foto nas escaleiras, que trata de mostrar o ambiente ou como din, por exemplo, na web do Bauhaus, vivindo en Bauhaus. Ou xogando ao fútbol, ou aí que están, non sei, comendo algo nunha mesa entre todos. O que nos ensinan do Bauhaus normalmente son estas cousas. É dicir, os resultados, os millores resultados, porque eso tamén había que matizarlo, das producións dos alumnos, que estaban preparadas para, digamos, isto era modelos para despois ser reproducidos en fábricas. Cando un alumno conseguía un diseño especialmente bo, entonces eses diseños levaban unha marca que agora que non é moi atrás a que se empregaban en Weimar. A ver. Esta era a marca. Aí é como un sello, Staatsliches Bauhaus Weimar. A partir dunha composición dun profesor, creouse o selo digamos, da época de Weimar. Bueno, vamos a ver. Ao principio, casi todos os obradoiros, os talleres, así como o curso preliminar, foron influenciados decisivamente por Johannes Itten, aquel señor que se rapaba a cabeza para mostrar a súa esfericidade. En lugar de facer que os estudiantes copiaran modelos, como facían nas academias tradicionais de arte, e como fixemos nós na Escola de Arquitectura en Barcelona, que ali tiñamos os esclavos de Miguel Ángel, a Venus de Milo, el Niño de la Espina, non sei, unha serie de modelos en escayola ou en yeso que copiábamos a carbón, o sea, a carboncillo. Pois en lugar desto, animounos a crear a partir do sentimento de cada alumno. Daba clases básicas de propiedades dos materiais, composición e teoría da cor. Despois da saída de Itten, este curso dividiuse entre outros dous dos que tamén saliron aquí, Moholy Nagy e Albers. Moholy cambiou o foco das cuestións artísticas ás técnicas e desenvolveu exercicios de construción, equilibrio e material. Albers ofreceu a oportunidade de coñecer técnicas de artesanía e un uso adecuado dos materiais máis importantes. Máis alá do curso preliminar, as leccións acompañáronse e complementáronse con, por exemplo, Paul Klee, Vasily Kandinsky, estes pintores que traballaban cos alumnos sobre teoría das formas e a cor. Ou Oskar Schlemmer, sobre análisis e representación do corpo humano. Digamos que este era o
o xefe de teatro. Co traslado ao Dessau, pois foi, por exemplo, cando Marcel Breuer, que fora alumno desde o principio, pasou a ser xoven profesor, young master do taller de carpintería. Taller de impresión e publicidade, que é de nova creación. Taller de pintura mural, que o levaba Kandinsky. Taller de plástica, e aquela señora que estaba ali na foto de todos os profesores, que se chamaba Gunta Stölz, que levaba tecidos. Ademais da formación, o segundo obxectivo indicado foi a realización, isto é cita, de traballos experimentais prácticos, especialmente para a construción de vivendas e o mobiliario doméstico, así como o desenvolvemento de tipos de modelos para a industria e a artesanía, que aquí teríamos eses exemplos do xogo de té, ou este debe ser de café. Nos talleres realizáronse experimentos técnicos e formais co fin de desenvolver máis prototipos para a produción industrial e permitir que máis compradores puderan adquirir produtos de alta calidade e baixo custo. A instrucción teórica púxose nunha base máis amplia, por exemplo, enxeñería, psicoloxía, administración de empresas e outras materias que foron incluídas no programa docente. Os mestres agora chamábanse profesores, ou xa non máster. Os titulados recibiran un diploma do Bauhaus. Baixo Ludwig Mies van der Rohe é cando o Bauhaus empeza a ser unha escola de arquitectura, é dicir, os alumnos máis destacados e que seguían por esa vía entran no taller de arquitectura. E baixo Mies, baixo a dirección de Mies, o Departamento de Arte e Taller usouse principalmente para axudar a centrarse en construcións e materiais contemporáneos. A vida no Bauhaus, o Bauhaus foi ameazado, atacado e perseguido varias veces durante os seus únicos 14 anos de existencia. 3 veces foi pechado por motivos políticos. A hostilidade que ameazaba a súa existencia desde fora levou a unha gran solidariedade interna, que é o que pasa cando tes un grupo que é atacado, pois o que fai é consolidar a solidariedade do grupo. E por iso os integrantes do Bauhaus non só emprenderon unha nova era na súa colaboración, sino tamén na súa vida en común no Bauhaus. Xa o manifesto fundacional do Bauhaus falaba de teatro, conferencias, poesía, música, festas de disfraces. En estas fotografías, pois, que víamos, os estudiantes reflexaban a súa vida na propia escola. Bueno, tamén hai que dicir que os festivais estes estaban abertos á población de Dessau. Teño aquí citado, os festivais promoveron o contacto entre a escola e o público, o espírito comunitario e o desenvolvemento do instinto de xogo. Este é un libro que preguntaba, vamos a ver, falaronme de unha librería que tiña expostos libros da Bauhaus. Eu digo, libros da Bauhaus
ou libros sobre a Bauhaus. Os libros da Bauhaus, este é un deles, o máis conocido, que é Punto e liña sobre o plano, de Kandinsky. E este é, por exemplo, un traballo dun alumno que fai aí unha composición. Estas agora véndense como pósters na tenda da Bauhaus, porque agora está convertida nun museo con visitas postas e, ademais, evidentemente, nunha cousa que organiza ou acolle eventos relacionados con arte, arquitectura e demais. Esta é unha foto do taller de Moholy-Nagy. Este é un sillón que os alumnos diseñaron a petición do profesor Albers, por eso leva o nome de sillón Albers, e este é o sillón Vasily que víamos ao principio. E que pasou despois? Pois que todos marcharon. Tuveron que, bueno, a ver, teño que dicilo ou que lelo porque é no 33, o 11 de abril, ao comezo do semestre de verán, a policía chega ao edificio de Bauhaus en Berlín para clausuralo. 32 estudiantes son arrestados temporalmente. O 20 de xullo, unha conferencia de profesores decide disolver o Bauhaus. Nunha carta da Policía Secreta do Estado, a Gestapo, o 21 de xullo, a reapertura do Bauhaus está suxeita a varias condicións. Vasily Kandinsky e Ludwig Hilbersheimer deberán ser sustituídos por profesores que están no plano do mundo das ideas nazi. Un novo currículo que se estableza debe cumplir as reivindicacións do novo Estado sobre a súa estrutura interna. Entón, claro, isto xa foi a diáspora. Marcharon todos, pois uns para Inglaterra, outros para Estados Unidos, outros para Suiza, outros para Rusia, como Hilbersheimer, por exemplo, e desenvolveron os seus traballos nestes outros países moi dentro do espírito que viviran na escola do Bauhaus. O sea, tanto profesores como alumnos. Bueno, despois desto, na Universidade de Ulm, xa despois da guerra, pois houve intentos de formar unha nova escola de diseño. Por exemplo, Braun, que eu que usei de Braun foron, por exemplo, afeitadoras ou cousas así, ou exprimidor de limón. Estes diseños xa son de despois da guerra da escola de Ulm, da Universidade de Ulm. E aquí, nestas dúas fotos mías en Chicago, porque foi onde se estableceu el, vedes que está sentado nesta silla, que era diseño del, a silla cantilever, o sea, a silla en voladizo, que bueno, foi a extensión do espírito Bauhaus a outros lugares. E resumindo, Bauhaus non é un estilo de arquitectura. Bauhaus é unha maneira de ensinar, unha escola, unha pedagogía que a capacidade de Walter Gropius organizou, iba a ser moi alemán porque estaba moi ben, moi organizado todo, aínda que el non era o mellor arquitecto dos que estaban por ali. Isto é do catálogo de Industrias Tonet hoxe, no que conmemoran o 100 aniversario do Bauhaus. E estas sillas de diseño Bauhaus, estas sillas ou mesas, son producidas hoxe en día por esta fábrica e no seu catálogo pon 100 Tonet Bauhaus. É dicir, algúns dos diseños, algúns dos traballos, aínda hoxe teñen vixencia e produción industrial. E isto foi todo.
Gracias.